Por qué? Pois un pouco polo que dicía o compañero ao principio, diante dunha crisis hai diferentes maneiras de enfocala. E cal é a que está propoñendo o Partido Popular? Pois máis do mesmo. E con máis do mesmo, o único que vamos é a profundizar precisamente nun modelo que é o que nos levou a esta crise, unha crise económica produto dunha crise financiera e de unha economía dirixida especialmente ou única e exclusivamente a economía especulativa, que cando reventa, como aquel vello timo do Tocomocho, onde envolvían unha serie de papéis que non tiñan valor e os vendían despois como se tuveran moitísimo, pois agora ao abrir tamén a subprime de algúns modelos de algúns produtos financieros tamén que tiñan estos bancos, se descubriu que non había nada e isto está a producir indudablemente unha crise forte. Ante isto, que decimos nós? Pois que a intervención pública na economía ten que seguir presente. Lembrade que os primeiros en pedir a intervención pública cando as cousas se ian mal ou cando se descubriu esta crise económica ou cando presentou a faciana máis dura, pois eran os propios directores dos bancos que decían que tiña que haber unha intervención pública. É dicir, aquel discurso neoliberal de non existe o Estado, onde ten que existir e o mercado, curiosamente, cando veñen os problemas, piden que agora, que algúns bancos empezan a sair despois das inyeccións de liquidez, por certo, de todos, non dos Estados, sino de todos os contribuintes que somos os que poñemos en definitiva eses cartos na mesa, xa dicen que novamente esa intervención non é necesaria. Nós creemos que sí, que non só é necesaria, sino que é imprescindible a intervención pública na economía que permita presentar as bases tamén dun cambio estructural importante.